Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só produto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. A los franceses les encanta con... Poularde de Brest rôti à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. Queremos ser a túa empresa de transporte terrestre, marítimo ou aéreo para envío de paquetería, paletería, largos, grupaxes ou carga completa. A fiabilidade e o trato directo co cliente son as nosas señas de identidade. Levamos 40 anos achegando solucións de almacenaxe, logística e transporte porta a porta, con disponibilidade 24 horas ao día, 365 días ao ano. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Todas as adegas da denominación de orixe Rías Baixas están xa vendimando e superan os 30 millóns de kilos de uva recollidos, caracterizada pola gran calidade e o bo estado sanitario. Os primeiros traballos iniciáronse o pasado 27 de agosto cos pés de Cuba e os viños bases de espumoso de calidade. Pero esta terceira semana do mes intensificaránse os labores de recollida das uvas autóctonas de Rías Baixas, encabezadas pola variedade albariño. Por iso, o Departamento Técnico do Consello Regulador está a pleno funcionamento para controlar a orixe e a calidade das uvas autóctonas que entran nas adegas elaboradoras nesta campaña 2024. Para iso conta con 23 veedores. Destaca a gran calidade da uva grazas a un agosto caloroso que permitiu a súa óptima maduración e tamén o bo tempo de setembro que está a axudar a que a vendima se desenvolva ordenadamente e con tranquilidade. Ademais, a uva, a súa entrada en adega presenta un bo estado sanitario. Iso si, dende a DO matizan que un pouco prematuro confirmarse finalmente se acadarán os 41 millóns de kilos de uva que se estimaban no informe de estimación da colleita de 2024, presentado polo órgano de control e certificación. As subzonas máis madrugadoras foron as situadas ao sur de Galicia, as de Condado do Tea e o Rosal. Neste momento, as adegas da denominación recollen as variedades brancas, para logo dar paso ás tintas, cuxo ciclo vexetativo é máis longo e das cales até de agora se recolleron 18.000 kilos. Unha das características da vendimana de Rías Baixas é que todas as uvas se recollen a man, polo que require de numerosa man de obra en momentos puntuais, como esta semana. Ademais, as normas de vendima tamén obrigan os viticultores a depositar as uvas en caixas de plástico alimentario de menos de 30 kilos para preservar a calidade das mesmas ata a súa entrada en adega. O ciclo vitícola na campaña 2024 estivo caracterizado por un inverno moi cálido e húmido, unha primavera cálida e moi húmida, así como o mes de xuño normal e húmido.
Isto provocou unha taxa de brotación do 92,7%, algo superior á do ano pasado, pero cun índice de fertilidade inferior, con 2,2 acios xema brotados. As diminucións producidas estímanse nunha media do 16% e atribúense especialmente por corremento de flor e en menor medida por pragas e enfermidades, especialmente o mildio larvado. O caloroso agosto e o bo tempo de setembro están a propiciar que a uva entre nas adegas cunha gran calidade e un bo estado sanitario, para a alegría do sector de Rías Baixas. A presente campaña conta con 177 adegas rexistradas. A superficie desta denominación de orixe de 4.636 hectáreas repartidas en 23.735 parcelas, que son atendidas por 4.994 viticultores. ¿Te preocupan los efectos del mildiu en tus viñedos? Ha llegado Orondis Ultra, un gran salto frente al mildiu. Gracias a sus dos materias activas, oxatiapiprolina y mandipropamida, y sus dos modos de acción diferentes, ofrece una alta eficacia y una excelente persistencia. Orondis Ultra es sistémico y translaminar, lo que proporciona una protección adicional de los nuevos brotes, debiendo de realizar la aplicación desde el inicio de la floración hasta el cuajado. Gracias a su resistencia al lavado, incluso soportando fuertes lluvias una hora después de su aplicación, hace que Orondis Ultra ofrezca la máxima protección. De un gran salto frente al mildiu con Orondis Ultra. Y lo mejor es de Syngenta. Coa vendima xa moi avanzada en prácticamente todos os alnés hai adegas que aínda comezan agora estes traballos. É o caso de Pazo Baión. Ali decidiron retrasar a recollida da uva atendendo os controis de maduración. Aquí en Pazo Baión a nosa filosofía, a nosa idea é intentar sempre ir un pouquiño o límite, buscando ese momento óptimo de maduración de cada pequena subparcela dentro do que é a propiedade de Pazo Baión. Sí, exactamente, cada pequena parcela traballamos de forma independente porque ten varios motivos. O primeiro é que a orientación, aínda que sexa unha única parcela, pois a separamos según orientacións, según a profundidade do solo, no? Pois non é o mesmo que sexa unha parte máis baixa, máis profunda, con máis retención de auga, que unha parte alta, co que elaboramos, por exemplo, vides de Fontán, que pois é unha parcela que sufre un pouquiño máis porque non ten prácticamente materia orgánica. É un pouco que nos vai determinando que adiante ou retrase un pouco a maduración e que vayamos recollendo unha parcela ou outra según o estado de cada unha. Segundo indican, en este momento xusto cando o froito presenta un equilibrio perfecto cunha intensidade aromática óptima e a acidez o suficientemente rebaixada. Intentando arrancar a vendima cando consideramos que tanto o tema aromático está na intensidade que buscamos, máis que o contido en azúcar, que é importante, pois para nós é máis importante rebaixar un pouquiño esa acidez para que o equilibrio despois en canto a elaboración pois esa o que buscamos. Por suposto, gran esperemos, se o tempo sigue así e non lo permite, a verdade é que as condicións están sendo maravillosas. Para o vides de Fontán, sin dúbida, están as partes altas, que son as que soemos empregar para esa elaboración, están collendo esas tonalidades rosáceas que poderemos ver posteriormente na adega. É un ano, se o tempo sigue así, que todo apunta a que sí a ser, como decía antes, unha colleita excepcional. As previsións de vendima en Pazo Baión son boas, tanto en calidade como pola cantidade que agardan recoller. Con todo, contan con reducir a produción ao redor dun 10% respecto da anterior colleita, en boa parte polas chuvias das primeiras semanas do verán. Pois este ano a estimación é un pouquiño inferior ao ano pasado, pero pouca cousa, un pouquiño en torno ao 10% menos do ano pasado. Así que durante a floración hubo algo de choiva que puido diminuir un pouquiño ese porcentaxe. A campaña foi complicada, se todos recordamos, pois tivemos unha primavera, un inicio de verán con moita auga, bastante humidade, co cal en floración sí que hubo algo de auga que puido axudar a reducir ese pequeno porcentaxe da producción, e despois hubo que estar moi enriba da parcela, pois traballando moito, quitando moita folla, ventilando e tendo moita precaución para intentar reducir esos riscos de enfermedades fúngicas. É certo que, pois como sabedes, este último tramo do verán, pois a auga disminuiu
diminuiu e as boas temperaturas pois axudaron a que, bueno, todo seguise o seu curso, cunhas boas reservas hídricas e, bueno, si vemos na viña hai un montón de folla que todavía está en perfecto color verde, co cal eso axudounos a ter unha maduración lenta, constante e que aromáticamente pois todo vai en orden. A recta final da maduración, co tempo acompañando, leva os responsables da adega a vaticinar que estamos ante un ano fantástico, que fai augurar que a de 2024 vai ser unha gran colleita. A verdade é que apunta a ser un ano excepcional. A nivel aromático é un ano moi intenso, a uva está super aromática, super intensa. A nivel de estado de saúde, pois é un ano que non é moi difícil atopar un uso de uva que poida estar afectado por botrite, o sea, é un ano fantástico. E despois, pois o mesmo, no? Pois hai unha boa graduación alcohólica probable, unha acidez moi equilibrada, co cal apunta que a 2024 ten que ser unha gran colleita. As previsións que manexan en Pazo Baión é continuar cos traballos da vendima no que resta de semana e tamén ao longo da semana que ven. Nestas tarefas están a traballar unhas 60 persoas. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra. O presidente da Deputación de Pontevedra, Luís López, participou na campaña da vendima de Paco y Lola, a cooperativa máis grande por número de socios da denominación de orixe Rías Baixas. Deste xeito, López amosou o apoio do organismo provincial ao sector agrícola, co que colabora a través dunha liña de subvencións dotada con 250.000 euros. Unha cifra que avanzou o dirixente se verá incrementado o vindeiro ano nun 40% ata acadar os 350.000. O motivo da visita era para coñecer de primeira man todos os entresijos da vendimia, desde o momento en que se procede ao corte do recimo hasta que logo se depositan nas instalacións desta bodega e todo o proceso. E tamén outro dos obxectivos era dar mostra do compromiso da Diputación co sector. Durante o encontro, Luís López lembrou que a finais do pasado mes de agosto a Deputación aprobou en Xunta de Goberno o reparto dos 250.000 euros dos fondos das axudas a cooperativas agrogandeiras da provincia. Un reparto no que a cooperativa vitivinícola Arousana, propiedade da marca Paco y Lola, lle corresponden 29.180 euros, que serán empregados para a adquisición de 2 tractores. Si fai 15 días resolvíamos as axudas do ano 2024 para sectores como este, donde a cooperativa vitivinícola Arousana era beneficiaria con 29.000 euros, dun total de 250.000, pois 15 días despois estamos aquí para anunciarlles que de cara ao ano 2025 a orde de axudas vai incrementarse nun 40%, dos 250.000 euros aos 350.000 euros, donde, pois, en base a proxectos de modernización, innovación e demais, poden concurrir e ser beneficiarios. Do mesmo xeito, o presidente da Deputación tamén quixo recoñecer a importancia que ten para a economía, o emprego e o turismo da provincia o labor das cooperativas vitivinícolas. E produtoras que están tendo unhas xornadas moi intensas de traballo, pero que grazas a ele logo pois, temos ese produto de máxima calidade na nosa mesa e que tamén fai que o viño que sexa un dos principais embaixadores da nosa provincia, xa a denominación da DO ou DI, como tamén o que supón a nivel de economía, que é un motor económico moi importante de xeración de emprego, e logo pois, é unha ferramenta moi importante para loitar contra o despoboamento. Son moitos as persoas que se incorporan, que van a facer, teñen a súa pequena ou gran superficie en base á cal pois, permite fixar xente xoven no territorio. Desexou Luís López o remate da visita e despois de agradecer a Paco y Lola a invitación que a recentemente comezada campaña da vendima nas Rías Baixas sexa polo menos igual de exitosa que as anteriores e tendeu a man da Deputación aos cooperativistas para seguir colaborando co sector na modernización e incremento da competitividade do sector agrícola da provincia. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50,
o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomendas o Aga e Fertimón, é bon. No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. O BNG levará ao Parlamento de Galicia unha batería de iniciativas para mellorar as condicións do sector vitivinícola galego. Entre as medidas propostas figura a elaboración dunha lei do viño de Galiza. Esta é unha lei que nos entendemos que xa debía de existir, en todo caso imos impulsala nesta legislatura. Creemos tamén que sería importante que se recuperaran as mesas do viño, tanto a de cada unha das denominacións de orixe como unha mesa global para poder planificar o futuro do sector e tamén garantizar que este sexa un sector que siga tendo unha resposta axeitada por parte das institucións. Pontón visitou a adega Martín Codax mergullada na campaña da vendima. Dende un dos seus viñedos destacou outra das accións que queren impulsar os nacionalistas, o establecemento de contratos homologados para dar garantías e asegurar prezos. Que garanticen tanto uns prezos dignos como a propia recollida da uva e que haxa unha política a medio prazo que garantice esa viabilidade e ese futuro do sector, porque o sector vitivinícola representa un sector moi importante no noso país. A voceira nacionalista destacou o bon momento que está a atravesar a denominación de orixe Rías Baixas, unha situación que contrapuxo a que viven outras de os, sobre todo as centradas nos viños tintos. Cos mercados a baixa están a padecer numerosas dificultades ante as que asegurou Pontón a Xunta non está a actuar. Colleiteiros e colleiteiras que debido á crise que está tendo o viño tinto teñen o problema de que non saben que facer coa súa uva e creemos que é importante que haxa unha solución. Nos vemos alertando desde hai tempo que ese problema podía darse, lamentablemente a Xunta de Galiza non foi capaz de anticiparse e hoxe temos un problema ante o que é necesario actuar. Dende o BNG destacaron o papel do sector vitivinícola como eixo estratégico para Galicia, non só pola riqueza económica, senón tamén pola protección do territorio e polas oportunidades que se crean ao seu redor. Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Os buses de Vendima percorrerán por primeira vez as subzonas do Condado do Tea e do Rosal os días 21 e 22 de setembro. As entradas xa se poden comprar en ataquilla.com por un custo de 18,50 euros por persoa. Para iso, a Ruta do Viño Rías Baixas, co apoio da Deputación de Pontevedra e Turismo Rías Baixas, pon o dispor do amante do viño un total de 40 prazas de bus, 20 para cada unha das datas. Os buses teñen saída e chegada a Pontevedra e Vigo. Percorrer a subzona de Condado do Tea, Vendimar na adega Señorío de Rubiós e coñecer na de Hotel da Natureza, pasear por Ponteareas e terminar cunha visita guiada polo Castelo de Sobroso preséntase como un plan perfecto pro sábado 21 de setembro. Unha actividade que terá continuidade o día seguinte, concretamente o domingo 22 de setembro, na subzona do Rosal. Visitar Terras Gauda durante a súa vendima, pasar un intre na Guarda para finalizar cun paseo nun barco histórico polo río Miño. A vendima na denominación de orixe Rías Baixas faise totalmente a man. O sistema de condución maioritario da uva, tanto nas subzonas do Condado como do Rosal e en Espaldeira, aínda que hai adegas que manteñen o sistema de emparrado tan tradicional na de Rías Baixas. Estas e outras moitas cuestións serán as que o visitante poderá gozar nos buses da vendima. Probar a uva albariño, treixadura ou loureira directamente da parra, os mostos e ao final da visita degustar os viños da adega e a maneira de dar a benvida á vendima da Ruta do Viño
Rías Baixas. Esta asociación sen ánimo de lucro ten prevista outras actividades relacionadas coa vendima. A tradicional cata de vendima celebrarase o vindeiro 27 de setembro ás 8 da tarde na sede do Consello Regulador da DEO Rías Baixas en Pontevedra, da man do catador Nacho Costolla e coa colaboración da Anfaco Cecopesca, que xa colgou o cartel de cheo. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Los japoneses lo toman con... Toro, salmon, hamachi, ikura to uni no gunkan maki, maguro, nama wasabi, koshihikari, akazu. o algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. ¿Gusta allí? Gusta aquí. Zorvec Vinabria, el nuevo fungicida para el control eficaz de mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas, inexistentes hasta la fecha, la resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorvec Vinabria en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Precisas enviar ou recibir mercadorías de xeito rápido, seguro e económico? Confía nunha empresa galega con anos de experiencia demostrada, con frota de vehículos adaptados ás túas necesidades e con equipo de profesionais cualificados e experimentados. O teu mellor aliado, Transportes Galiport. Temos paixón polos nosos clientes. Antonio Carraro y Agrícola Casal, más de 30 años cosechando éxitos juntos. Antonio Carraro, marca líder en tractores especializados para viña, huertos y frutales. Agrícola Casal, concesionario oficial que cuenta con un amplio stock de recambios y maquinaria agrícola. Agrícola Casal, ven a visitarnos al lugar de Touceda 35, Alba, Pontevedra.